Hoxe vai un conto de Nadal. Falamos dun xogo que chegou no Nadal do 1996 para intentar salvar a vida dunha consola que xa tiña unha pinta mala. Ben, pode que non fose realmente así, spoiler, a consola morreu. Saúdos de Iago Gordillo, isto é Un día un xogo. Esta é a historia dun agasallo en forma de xogo que Sega sacou para Sega Saturn. Esta é a historia do Christmas Nights. Estamos en Nadal de 1996 e PlayStation comeza a consolidarse no mercado como alternativa e a Nintendo 64 xa está circulando por terreos xaponeses e norteamericanos. Mentres, Sega queda lonxe dos resultados que a permitiron entrar no xogo na anterior xeración e está cunha consola que non ten ese xogo que vendía consolas como foron os dos primeiros Sonic na Mega Drive. Así que a falta dun Sonic, tras varias cancelacións de proxectos do Ourizo Azul, o Sonic Team lanza no verán dese 96 Nights into Dreams, un xogo que pretende ser ese novo Sonic para Sega Saturn. Non foi suficiente. Nights into Dreams é dificilmente catalogable. Sería unha especie de xogo de recolectar ítems por un escenario, unha especie de creba cabezas de acción cunha apariencia de xogo, plataformas 2.5D. Nel entramos nos soños de Elliot e Clarice, onde temos que loitar contra os seus pesadelos tras transformarse en knights e voar por mundos oníricos. No apartado visual non hai que negar que está moi ben, moi vivo de cores, moi creativo nos deseños e non anda detrás para nada de outro xogo referencia da época como os Clunoa ou o Rayman. Pero a xogabilidade é tan arcade cun contador que nos dá un tempo límite para superar as fases e cunha rexogabilidade que se basea en mellorar a puntuación nas escasas 7 fases que segue xogando outra cousa distinta a que están empezando a aparecer nos xogos nas outras consolas, como máis longos, con máis percorrido, con máis duración. É tan curioso da duración que, de feito, nunha das demos da Saturn que viña con 2 fases e basicamente xa tiñas o 30% do xogo xa, do curto que era. En fin, temos este Nights e chega o Nadal dese ano e Sega sorprende regalando Christmas Nights, que basicamente é unha das fases do Nights personalizada como se aquilo fose Vigo nesta época do ano. Sería, por chamar de alguma maneira, unha demo natalicia do Nights. E, como dicíamos, non era un xogo para comprar o uso, senón que se chegaba a el de diferente maneira segundo o territorio. En Xapón vendeuse coa consola nunha caixa de CD compacto como as demais, unha caixa estilo como os dos CDs de música, que era o formato que tiñan en Saturn para Xapón, e en Europa viñan un sobre para forrar os custos tamén das caixas que tiñan en Europa que eran distintas. E en Europa podíase conseguir con suscripcións a revistas especializadas, por exemplo en Reino Unido, ou tamén xunto coa consola ou pola compra de algún xogo específico de Saturn. Por exemplo, aquí no Centro América podíase conseguir co Dragon Ball Z, co Fighters Megamix, co Manx TT, o Sega Rally e tamén co Sonic 3D. Que agora diredes, non dixo que non había Sonics para Sega Saturn? Vale, é que o Sonic 3D técnicamente era un port do Sonic 3D de Mega Drive, así que non conta. Para máis información tedes o outeiro verde, tamén vos queda aquí na descripción. Este xogo, Christmas Nights, ademais de ser unha demo do Nights into Dreams, pero feito como se saíse da cabeza de Abel Caballero, que máis interese podería ter? Pois, ten implementado un sistema de agasallos para fomentar a rexogabilidade que funciona como unha especie de calendario de advento, que cada vez que pasamos un nivel tiñamos un pequeno minixogo de emparellar postais que desbloqueaban cousas como novos modos. Por exemplo, un modo contrarreloxo, un modo karaoke, para cantar o tema principal en versión panxoliña, un reproductor de música e tamén o Sonic the Hedgehog into Dreams, que sería un cameo de Sonic sustituindo aos rapaces, Elliot e Clarice, que eran os protagonistas da historia principal. As cousas non quedan aí, xa que ve outra sorpresa. O xogo cambiaba de apariencia dependendo do momento do ano no que xogases. De feito, se xogamos o xogo de marzo a outubro, o xogo parece como se fose o Nights normal, pero limitado, short version, chamase. Pero se o arrancamos de novembro a febreiro, estaría aí o Winter Nights, coa música cambiada e os rapaces con traxes de inverno.
Pero ademais, se durante esa época xogamos preto do 25 de decembro, tamén tiñamos o Christmas Nights directamente, que serían xa con traxes de Santa Claus, e incluso podríamos velo no 24 ou 25 concretamente de decembro, aí a Santa Claus de fondo. Máis variantes, do 1 ao 15 de xaneiro sería o Nights de Aninovo, con traxes especiais tamén para os rapaces e unha canción distinta soando na fase principal. Había tamén outras datas especiais, como por exemplo o 1 de abril, no que en vez de ter a Nights tiñamos ao seu rival, Riala, ou por exemplo no San Valentín, que tamén ia tuneado o xogo con corazóns e cousas varias. Que todo isto pódese trampearse e cambiades a data consola, como podedes supoñer. E aínda non queda aí a cousa, xa que dependendo da hora do día que marcas a consola, pois tamén cambiaba o fondo, con distintos adornos e cousas varias, que é unha parvada, pero non deixe de chamar a atención a todos estes pequenos detalles que ten isto, que non deixa de ser unha demo. E queda como unha cousa bastante curiosa que un xogo recibise un DLC físico só por ser Nadal en pleno ano 96. A día de hoxe, a maneira máis cómoda de xogar este pequeno xogo é desbloqueándoo na versión en alta definición que tedes en Steam do Night into Dreams original. Tamén, a parte de Steam, está en PlayStation 3 e Xbox 360. O problema é que perde algún dos minixogos dos agasallos e, por exemplo, non temos ese cameo de Sonic the Hedgehog, así que nese caso queda as versións de Saturn, por exemplo a xaponesa de segunda man aínda estaba asequible, como a versión para poder probalo con todos os detalles. E se vos apetece ver un pouco máis con calma, tedes na nosa canle secundaria, xogando no recuncho, un directo resubido onde podedes comprobar todas estas cosas que vos estamos contando. Queda ligazo na descripción deste capítulo. Isto é Un Día Un Xogo, o micro podcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se te gusta o que facemos, podes axudarnos no Patreon, onde poderás votar polos contidos da canle, aparecer nos créditos e máis recompensas. Tamén se estás no YouTube, pois deixa aí un like e suscríbete se ainda non estás. Este é o último Un Día Un Xogo do ano, así que desexamos boas festas, boa entrada no ano, e o ano que ven, outro xogo.